O Roupeiro Solidario naceu no Concello de Meis para apoiar as familias máis necesitadas durante o inverno. Cos mellores das temperaturas, o Concello reactiva esta iniciativa para que as familias máis vulnerables poidan renovar as súas prendas de cara á tempada de verán. Pero agora o que empezamos é que a temporada de verán levamos meses recollendo roupa que, como na vez anterior, foi lavada e planchada por operarias do Concello neste caso. E agora, pois, a partir da semana que ven, a Concelleira de Servizos Sociais irá citando pois, cada día unha determinada hora as familias, xa ten unha axenda programada pois, para que veñan aquí, como sempre, como se estuvesen nunha tenda, que elixan o que consideren e o que lles apetezca, ou o que precisen, claro está. Na tempada de inverno, máis de 16 familias solicitaron a axuda do roupeiro municipal. Na actualidade, o Concello xa está rexistrando as familias que o precisen con total confidencialidade. Bueno, xa temos un listado que pasou por Servizos Sociais e pola Traballadora Social do Concello, pero, bueno, se durante este tempo hai máis familias que poden estar dados de alta en este servicio que o precisen, simplemente chamando á Concelleira de Servizos Sociais, que é un tema que queremos pois, levar con moita confidencialidade, como ten que ser, e entón o xestiona ela directamente, sin que pase por ningunhas outras mans, e chamando ao Concello para contactar coa Concelleira, ou chamando a ela quen teño o teléfono, e ela lle vai a dar cita e os vai atender perfectamente. No Roupeiro Solidario, situado na Casa Escudeiro, ofrécese roupa para todas as persoas de calquera idade, incluídas aquelas familias que necesiten prendas para bebés. O que se busca é axudar as persoas máis necesitadas, que son as que máis sufriron os efectos da pandemia. Sí, quizáis as familias empeoraron a situación, non? É verdad que bueno, que estamos pasando todos e todas momentos complicados, pero sí que é certo que nos estaba pasando xa mal ou está pasando peor, non? Por eso decidimos poñer en marcha esta iniciativa, que ademais, xa digo, que se fixo porque pensamos que era preciso en ese momento e tuvo gran éxito, e creo que agora no verán o vai a ter, e o galla que para o ano non estemos falando, porque quere dicir que esa cousa mellorou, pero senón vamos seguir prestando servicio pois, cando sexa necesario. Dende o Concello agradecen a solidariedade de todas as persoas, empresas e administracións de diferentes puntos da comarca que aportaron o seu grande area co Roupeiro Solidario de Meis.